era visto. O Chimpín. E o tes, é Deportivo Racing de Ferrol. É que non hai nada como a Copa do Rei así entre semana. Onde estará o túzaro de Kevin? O que lle gusta é a Copa. Pois, aí o tes, non é ele? Agora que me acordo, non sei se lle dixo. O do poste novo da luz. Definitivamente, amigos, os cuas non están feitos para bater contra poste de formigón. Non o... Dixo te din o mecánico que siniestro total era unha tuna de barrio comparado con aquelo. Pero deixoume un vehículo de sustitución caralludo, mirade pa aquí, saquei unha foto e todo. Un Chimpín, amigos. O meu Kevin vai flipar. Que merda é esa? Eu non me monto nesa ruína, Tan ignorantes, que non é unha ruína. Estás chamando ruína a unha xoia, un Massey Ferguson do 73. Un tractor? Un tractor que queres que vaya por aí cimentando un carito? Non é un tractor, payaso. Non é un tractor, é un Chimpín. O Deportivo Cupé do mundo dos tractores. Pero a ver, ti nunca viches imaxes do Festival de Cannes? Que van todos os famosos da tele aí subidos no Chimpín. Pero que tontería dis? Como vai ir un famoso da tele subido nun chimpín? Non digas tonterías. Mira, cando veixes a Galloso subido nun chimpín, entón sí que falamos, Que non quero chimpín ningún, eu quero o meu cuá, e xa está. Nene, non toles, pensa un pouco, O Chimpín non tens que levar nin casco nin cinta, sabes por qué? Porque o Chimpín é o vehículo da xente libre, sen ataduras, Que non, que eu quero o meu cuá, e xa está. Dalle. A ver, a que velocidade van as motos? A de matarse. E os cuas tamén. A que velocidade vai o Chimpín? A xusta, velocidade humana. Por non falar do bamboleo ese que ten o ritmo da música do casete, porque no Chimpín nada de CD, Aí nada máis que hai casetes e das clásicas, das gasolineiras, porque é un vehículo clásico, histórico. Mira, nene, o Chimpín é o noso vínculo coa forma de ser e de estar na terra. Era falar e ir convencéndome a min mesmo. Pero que carallo facía eu ofrecéndolle o Chimpín a ese ignorante? Por fin o destino regalou o meu vehículo que sempre desexei. Era o meu vehículo. O Chimpín era para min. Moncho, veña, vai arrancando o coche que nos vai cerrar o súper. Agora mesmo, miño cariño, pero nada de coche, Como que nada de coche? Non lle deixaría o coche a Kevin, non? Vaya, tranquila, reláxate, confía en mí. Señorita, acompáñenme. Cando a miña Elvira viu onde a quería montar, puxo mala cara, normal. Pero só ata que descubriu o tremendo poder de carga do corvo milenario, que é como bauticei o meu chiquitín. Ai, a ver, home, a ver. Deixa iso e vai collela a mesa e as 4 sillas de xardín. Ois, cantas ofertas en mobles de xardín non temos perdido por non ter un transporte adecuado. Brilla, sí, pero tranquila, non te preocupes que eses tempos escuros xa pasaron. Agora temos Chimpín. Ai, é que tan bonito soa ese claxon que parece un pasador. Por non falar de que podes aparcar onde che pete, Non hai grúa que lle tusa ao noso Chimpín. Como che digo, é unha cuestión de xerarquía do tráfico. O Chimpín caja pola grúa. Pero sabes o que foi o mellor de todo? Non vou saber, pilla, non vou saber cando Carmucha miraba para ti con cara de envexa. Anda, boa. Porquiña. Ai, que día que ben o pasei. Co paso dos días, chantei unha serie de melloras. A primeira, instalar no remolque unha mesa de tute cabrón que as súas 4 silliñas e o seu tapete. Para carallo, pois, Monchillo, voucho ter que explicar 20 veces. Estouche dicindo, con tute a cuberto non ten nada que ver con tuto ao aire libre, son variantes totalmente distintas, home. Como no atletismo? Pista coberta e aire libre. Correcto. Sí, o que foi un acerto foi o de xogar xusto na fronteira da Choupane. Como rabeaban eses desgraciados. É que claro, eles que, pa que usan o Chimpín? Pa traballar nada máis. Que tan morros son, carallo, A que queren? Non teñen imaginación, nin ansia de progreso, ni nada. Son unha raza inferior, entendes? Para mí que non chega nin ao homo sapiens. Un momentillo. Chamádeme soberbio, se queredes, pero... Pois que sería moi complicado chantarlle un grifo da cervexa.
Non, cara, falo con Roberto co da cerveza e xa está posto. Dade por fin. Eu estuve pensando en botarlle un colchón para dormir a sesta. Que vos parece? Carallo, grifo da cervexa e colchón. Pero que máis se pode pedir o céu na terra? É pensar que hai xente que gasta millonadas en relós e en caravanas desas que ara carallo parecen caracóis que andan ca casa a costa. E tes un chimpín e tes todo, As partidas de tute sobre chimpín non foron máis que a primeira dunha serie de gratificantes actividades. Pesca de escalo sobre chimpín, tiro ao prato sobre chimpín, burla de choupañento sobre chimpín, esa é a miña preferida, nin nas Olimpiadas, amigos. Pero cando realmente me decatei de que a moda do chimpín chegara para quedarse, foi 2 días despois. Ocho, amigo, mira para aquí. Que me des disto, Mimado, Gonzalo, pero este é unha maravilla. Ah, que sí, é precioso, un Lamborghini. Costoume convencer a mamá, pero cando veo as fotos quedou cautivado. É que non, é que este é un señor chimpín, señor. Maravilla, meu, quen ha de ver a dona Hortensia ali arriba no poleiro, toda orgullosa, Mira por aquí, asentos de coiro, é capota opcional. Macho, amigo, non é por humillarte, pero comprende que tiña que ter un chimpín que me xera pola merda que tes ti. Non ten nin que excusarse. Mira que preciosidade. Máis alá da evidencia de que don Anselmo ten cartos, e eu non, quedábame co orgullo de ser eu o fundador da moda chimpín. Até el, mira, me dou a razón, é a primeira vez en 20 anos. Milagro. Que ben, Moncho, que ben. Por unha vez, todo o Lameiro está de acordo en algo que fixeches ti. A moda do chimpín é unha maravilla. Está feo que o diga, pero fomos os primeiros, Sí. Agora o que tiñamos que pensar era mercar un en propiedad. Sabes que, cariño? Que? Xo fixen. Mercaches un chimpín? Ai, que alegría. Eu fui onde te digo. Eu ofrecí unha miseria polo que nos deixou el, non sabes? Ele, como non é amigo das novidades, non tiña nin para jalar a idea da moda do chimpín. E vendeuche barato. Baratísimo, regalado prácticamente. Cariño, xa temos chimpín en propiedade. Ai, que alegría máis grande, Monchiño. Ai, ven aquí. Ai. Foi unha noite perfecta, amigo, redonda. Da que non vou dar detalles, Pero os que coñecedes esta familia sabedes ben que aquí a felicidade dura máis ben pouco. Pois sí, que pasa? Cambiei de opinión. O que pasa? Non se pode cambiar aquí de opinión. O non cambiou Luis Figo despois de fichar polo Madrid despois de xogar no Barça. Xame, pero isto é distinto, entendes? Agora o chimpín é noso. Pero vamos a ver. É noso porque eu quedei sin cuat. Non sei se vos acordades que eu estou sin cuat. E por que estou sin cuat? Ti tes chimpín porque estampei o cuat contra o poste da luz, capaz. Aí la verdad, razón, rapaz. Bueno, mira, por favor, isto non é unha cuestión de lógica, Vamos a ver, por favor. Agora o chimpín é meu. E sabes que? Se é meu, é porque non é teu. Así que deixate de... Entón, ao final sí que é unha cuestión de lógica. E vamos a ver, papá, aquí... Aí. A cousa non está en se o chimpín é meu ou non. A cousa está en que o chimpín é teu. Se fose meu, eu non te podería pedir, entende? Se fose meu, eu non te podería pedir, porque é meu. Pero a cousa está en que é teu. Entón, como é teu, eu sí que te podo pedir para que ti me prestes a mí. Entendes? Toma lógica. Pero a ver, non falaban de quitar a filosofía dos institutos? Sobre se apuran, carallo, que os rapaces saben lógica demais. Eu, en cambio, teño lagoas. Por exemplo, non souben aplicar aquí a teoría do eterno retorno. Xa en contar. Debería estar de volta. Pero estate tranquilo, home, que seguro que está dando unha volta cunha rapaza por aí. Pero a mí o que me preocupa é que despois baixe o tempo e volva apurado, entendes? Mira, eu non sei se virá el por aí. Ele que ese sonido, ai, que tan cancionero. Que pasa que si él debería de ir parando. No seu primeiro paseo co chimpín, Kevin desgraciou a 3 cans, bateu contra don Anselmo e deixou ferida a dona Hortensia. E cando bateu contra o poste da luz, xa viña escapando da Guardia Civil. Pa completo, amigos. En resumo, a moda do chimpín en Lameiro quedou ferida de morte. Pero bueno, outra vez será. Paraíso fiscal. Estou moi contento, amigos. Tocou unha lotería. Sí, a quiniela. E diredes vos, ala, Moncho millonario, a vivir. Non é pa tanto, pero vaya.
Tocaronme 1.323 euros con 16 céntimos, Pasa que agora teño un dilema. Non sei que facer con semejante capital. Vou ter que ir falar con especialistas no asunto do capital risco. Se os meto na conta, quítamos Elvira en canto se entere. Claro, se os agocho na casa, pues nada, ven a de nosiña de Kevin que cheira nos cartos, que mete medo, e pápamos todos. Eu que sei, estou pensando en facer un plan de pensión ou unhas accións. Mira que son moitos cartos de Noso Señor, O que, non fajas parvadas que se vai tirar os cartos. Eu ben sei onde os teus cartos estarían seguros. Onde? Aquí mesmo. O bar. Por favor, o bar non é un sitio para deixar este capital. Non sei se é o sitio ou non, pero sei que aquí non cho roubaría. Non sei, igual ten razón, porque aquí tamén quen entra a roubar. Pa caixa que faz, 4 caralladas que tes non paga a pena. Se teño que dar as gracias por eses piropos que me acabas de botar. Digo unha cousa, cuidado, aquí os cartos tampouco che van rentar nada, non vas ter intereses. Aquí os cartos nin suben nin baixan. Pero o que che digo é que os vas ter aquí ben guardadiños pa tempos vindeiros. Eso sí. Isto sí? Isto é algo que sempre fixo meu pai. Sabes? Meu pai guardaba os cartos aos amigos sempre. Foi algo que aprendeu en Suiza cando estivo alá. Alá levas os cartos ao banco e ali non pregunta. Gardanchos e listo. Chámanse depósitos bancarios. Sí, señor. Ai, meu pai. O que non di Puscas é que seu pai na máis que estivo 10 días. Que o botaron por preguiceiro. É o único que che podo decir é que che estou dando a mellor opción do mercado. Ti verás. Non sei, Puscas, non parece alá moi serio. Sen asinar nada, nin... Que queres asinar? Queres papeles? Papeles, a ver. Espera. Espera que che fago un recibín. Puscas, non unha servilleta. Que queres un diploma, lo? É un documento oficial. Entendes? En que asinou Messi? Messi asinou nunha servilleta. Ti queres mellor que Messi ou que? Que queres que todo o mundo se entere? Que o escoite todo o mundo, que o sepa todo o mundo? Isto basease na confidencialidade bancaria. Entendes, Monchín? Falta unha cousa. Vamos a recibir. A ver, Samán. Sí, legal de todo, ¿vale? Convencicho, xa está, toma os cartos. Pode estar seguro e tranquilo de que os cartos aquí van a estar aborrecados. Non, eso é outra, Non quero que andes por aí soltando a lingua a facer que ben conoceu como é a xente de Lameiro, vale? Vamos a ver, por favor, Monchiño, vamos a ver que este negocio basease no que che estou dicindo, na discreción, na seguridade, entendes? Quen vai contar nada daqui que estamos nosos tres nada máis, home? Perdoade que teño que marchar, E logo non dirá Lino, que ainda non se acabaron as 2 horas que ten para o café. Discreción. Bonita palabra. Pero en Lameiro non ten moito significado. É menos andando lino polo medio. Agora que vas facer cos cartos? Gastalos, despilfarralos, tirar con eles os primeiros días, como facedes os pobres. Que va, don Anselmo, que va, todo ao contrario. Metinos nun sitio ben seguro. Ben feito, ben feito. Leváchelos ao banco. Que va. Ben, non que se entera todo o mundo. O sitio este é máis discreto e de alta seguridade. Sí, de alta seguridade ata que cheguen os de Facenda. Pero ese non hai seguridade. Veñen, pam, métete un bocado, o 20, o 30 ou 40% despídete dele. Os de Facenda non teñen nin idea de onde está o sitio ese. Que estás dicindo, Moncho? Facenda chega a todas partes. Mira o que lle pasou ao meu amigo Alvarito. Marchaba para Suiza, chegou a Andorra con coche cheo de cartos, pillaron no da aduana, meteuse nun lío por pouco termina no cárcere. Unha injustiza. Tranquilo, non teña medo que... Os de Facenda non se chegan por ese sitio nin tolos. Os de Facenda, nin os de Sanidade, nin os bombeiros, nin quen. E ti podes expor deses cartos cando queiras. Un momento. O interés é cero, eso sí, pero tampouco se pode ter todo. Home, claro, quen pensa un interés nestas condicións? Que estamos falando dun paraíso fiscal, non? Home, eu non o vexo precisamente como un paraíso, pero todo ao contrario. Agora, se vostede prefire chamarlle así... Mamá, Moncho ten un contacto para poñer os cartos nun paraíso fiscal. Xa sei que parece increíble, pero sabe como facelo. Temos que aproveitarnos dese desgraciado. Utilízao para guardar ali os nosos cartos. Senón, lévalos todos ao fisco. E para qué? Para facer escolas, hospitais e axudar os pobres. E todas esas cousas que non lle interesan a ninguén. Eu, cos meus cartos, quero facer o que queira. Que dis, mamá? Arriscámonos.
Sí, leva o maletín e que o garde. Ah, iso sí, recórdalle que responderá del coa súa vida. Ora, Moncho, quero falar contigo, Nené. Vai nos preparar os cubatas a tu pai e máis a mí. Pero é que estaba... Ah, veña. Moncho, aquí vai o patrimonio de varias xeracións da familia. Pero que leva aquí, non Anselmo, o ouro de Moscou. Quero que poñas estes cartos onde tes ti o teu capital. Ah, que non pode levar vostede mesmo, é que nada... Moncho. Quero que me des detalles. Non quero saber nada dese asunto. Non quero misturar nel. De feito, eu nunca estiven aquí. Vale, tranquilo, xa yo levo eu. Pero xa lle digo que... Moncho, que non quero detalles. Non expliques nada. Eso sí, como falte un só euro, respondes coa tua vida. Aí deixo os pisco a la bici. Perfecto, chaval. E recordade, eu nunca estiven aquí. Sí. Como que nunca estivo aquí? Que tontería é esa? Entón que envío o cubata? O de barba, de Pimpinela? Anda, por favor, venga. Que cosa, tío. Teño que facer outro depósito. O dono deste capital quere permanecer no anonimato, Pero podemoslle poñer un nome figurado, non sei... Anselmo, por exemplo. Correcto, non coñezo a ningún Anselmo, parece. Espera. Tentas o recibir. Perfecto. Ei, malo. No. Depósito feito. Sí, xo sei. Puidesme ocorrer outro nome, pero... Que queredes? Non se me ocorreu. Probo chamar a don Anselmo para comunicarlle que xa está feito o depósito. Xa está? Perfecto, Moncho. Non me digas onde están. Non quero sabelo. Te recorda, esta conversa nunca tivo lugar. Xa está, mamá. Feito. Marcho de Puscas. Vou celebralo. Marcha, desgraciado, libertino, dilapidador. E alá foi don Anselmo a celebralo. Non sabía a que tal se ia montar. Puscas, rei. Ai, amigo Puscas, ven aquí, dame unha aperta. Que contento estou, amigo. Estou celebrando algo importantísimo. Ponme aí un coñá, pero nada de baratillo, un coñá dos vos. Pero dos vos de reserva. Do mellor que teñas. Agardo un momento que teño un por aquí, que é unha cousa que me trouxe un pai. Abre un momento. Que é isto? Isto é un depósito que fixo Moncho, deixoumo aquí Moncho, sí. Perdón, Puscas, isto é meu. Xa, non, trouxo Moncho. Xa, non sei se é seu, pero isto ten que quedar aquí porque non lle podo dar ao primeiro que diga que é seu. Non é iso, isto é meu, que iso é Non, don Anselmo, que vamos a ver, isto é un depósito que fixo Moncho e non lle podo dar a vostede. Home, que vai contra as reglas do negocio. Que reglas nin nada, tel pra cá que isto é meu, non. Don Anselmo, que... De tranin cá. Que lle estou dicindo que isto non é seu. Puscas defendeu eses cartos como se fosen seus. Vai a malleira e lle meteu a don Anselmo. Pero claro, eso provocou a guerra. Pegoume, mamá, pegoume. E non me quixo dar o maletín. O noso maletín. Oh, isto non vai quedar así. Vinganza! Agora mesmo vou polos caros. Esa escopeta. Teña guardada. Unha ten que estar preparada para momentos como estes. Di que sí. E alá foi dona Hortensia recuperar o patrimonio familiar. A que se montou, amigos? Era visto. Dádeme maletín e todo o que haxa na caixa. Pero non dispare, por favor. Até pusilánime. Colle esta bolsa e recolle todo o que teña de valor todo o mundo. Por que se vai recuperar os seus cartos? Non me repliques, mamonazo. E fai o que che digo, veña. Que demande, señor? Xa veredes, ides a aprender, desgraciados, que non se xoga cos cartos dos ricos. Tarados. Que me pega, non fixe nada. Como
se puxo a vella. Mirade pa aquí. Levou un maletín. Todo o que tiñamos, Pegounos unha malleira criminal. Até nos botou os cans e todo. Empezou a tiros con nós. Como é a xente rica para mirar polo seu patrimonio? Caralle, agora a ver quen lle pide os cartos, claro. Pasa que non sei onde lín por aí que están mirando de prohibir os paraísos fiscais. É moita oriña do noso señor. Nada, amigos, non dá máis que problemas. Era visto. Lameiro teno todo. A miña choupana, a túa choupana, a nosa choupana, a vosa choupana, a súa choupana. Ven a choupana, enchoupate da choupana. Que cousa máis bonita. Canta beleza captada de imaxes. Que asco, choupareses. Pero facer, gañáronos outra vez. É a cousa máis bonita que vin na miña vida. Ti que, Pusco, ti que dis? Non di nada. Non sei, ata me dan ganas de ir a choupana. Mira que os odio, Non me dan ganas de ir a prenderlles lume, como sempre. Non sei que me pasa. É o amor-odio que chaman, Pusco. Pois será, home, será, eu que sei. É que me dan ganas de ir a choupana e queimalos, sí, pero tamén de ir ali a darches bicos e abrazalos. E agora que imos facer? Pois non sei, non debemos deixarnos levar polos sentimentos. Imos e queimamosles algo e xa está. No. Temos que pensar, temos que facer un vídeo promocional de Lameiro mellor que o que fixeron eses desgraciados. Mellor. Don Anselmo decidiu que había que falar cos mellores, que non se podía reparar en gastos. Hola? Hola, boas. Mire, vostedes son o que fixeron o vídeo promocional das Olimpiadas. Ah, correcto. É que lle chamamos aquí, queríamos facer un vídeo de promoción da nosa vila. Unha vila bonita de verdade. O traballo está prácticamente feito. Dígalle que metan postas de sol, que sempre queda ben. Sí. Mire, queríamos ter... O mellor, claro, e queríamos ter varias postas de sol. Quero dicir que o sol sale polo oeste, pero nós queríamos tamén que salera polo leste, polo norte e polo sur. Aí estamos. Sí. Bueno, e tamén queríamos imaxes aéreas. Con helicópteros e drones, o que faga falta. Non se corte, por cartos non vai ser o problema. E tamén queríamos imaxes submarinas, moi bonitas, co fondo do mar, con correntes submarinas, azuis e todas estas cousas. Perdón? Non, mar non temos. Algún problema? Bueno, oia, vamos a ver, quen é o que orienta aquí? Quen encarga o traballo? Quen paga? Vale, agradecido. Mire unha cousa. Isto canto pode seguir máis ou menos? Carallo. E sen postas de sol? Xa, ainda estamos aí. E sen imaxes submariñas? Ben. Bueno, pois xa falaremos. Non se preocupe, xa chamámonos. Moitas grazas, xa chamámonos. Pediron unha cantidade prohibitiva. E non o entendo, Porque chantar unha cámara e poñer un tipo a falar vale 4 pesos. Vamos dicir a min. E eses de Hollywood non entenden papa. Esa cantidade é inasumible. Ainda que vendésemos todo o Lameiro, nunca conseguiríamos eses cartos. Nos imos quedar sin vídeo. Os da choupana van nos gañar. Non, diso nada. Non nos podemos render así as primeiras. Temos que facer algo. Poñamos a traballar a masa gris. Veña. Sí, claro. Eu digo de facer o de sempre. Imos ali, destruímos o vídeo ese da choupana, prendemos de lume algo e, non sei, metemos unha malleira aos primeiros que atopemos. Espera. Eu teño unha idea mellor. Sí. Queimarlles o concello. Sí, señor. Eu estou a favor. Eu todo que sexa prenderlle lume algo, sabedes que me gusto. Por favor, saca todo, Fran. Por favor, atended. Fajámonos un vídeo. Que sabemos nos dixo Moncho. Bueno, por favor, Lino, a técnica non é todo. Mira Manuel Pablo. O importante é o sentimento, o corazón. E quen ten máis sentimento que nós? Non sei, Almodóvar. Non, ninguén. Ninguén ama máis Lameiro que nós. Por favor, ese vídeo temos que facer nós, os de Lameiro. Cuidado. Que así plantexado parece unha idea máis desas excéntricas, fabulistas e quiméricas de Moncho. Pero desta vez pode funcionar.
Señores, cabaleiros, amigos, socios, poñamos a gravar con nosos teléfonos móviles e amosémoslles ao mundo o noso querido, o noso ben amado Lameiro. E así foi como todos en Lameiro empezamos a gravar pro noso vídeo. Pois eu estou grabando unhas imaxes super bonitas. E Milucho e Cristian da Chosa tamén, Estamos grabando o que creemos que é o máis bonito de todo o Lameiro. Eu tamén estive grabando as miñas amigas. Vai quedar un vídeo precioso ao final. Que maravilla. Todo Dios grabando. Con tanto sentimento ten que quedar un vídeo que vai ser unha sensación. Ao final, xa verás ti, Lameiro convertido nun destino turístico grazas ao vídeo. Sí, home, claro, non. Porque aquí temos moito que ensinar. É todo precioso, Todo, absolutamente todo estaba sendo un éxito. Bueno, vaya, algún problemiña sí que houve na grabación. O normal, o típico cando se trata dunha superproducción. Vai quedar unha imaxe preciosa de Mestre Mateo ou máis. Merda. A pesar deses pequenos contratempos, rematamos o vídeo. Kevin e os amigos fixeron unha montaxe cas mellores imaxes. Xa estábamos todos impacientes por velo. O Lameiro de todos. O Lameiro de ninguén. Sí. Un sitio ben bonito. Pero bonito dos de verdade. Lameiro. Foi con tu Lameiro. Vaya merda. As cousas bonitas, Kevin. E logo que che mandei eu. Se te mandaste ti, foi... Eras ti correndo en pelotas polo monte. Era porque lle quería dar un punto artístico. Vamos a ver. Eu son un incomprendido, vos non me entendedes. Pero, este é o millor. Sí, outro era moito peor. Houve un que mandou unha foto da súa avoa desenterrada para que salise no vídeo. Sí. Con ese vídeo non íamos conseguir que viñase ninguén a Lameiro. Xa todos pensábamos que aquilo non tiña solución. Pero de súpeto, alguén tivo unha gran idea. A verdade é que cometestedes un gran erro. Tan grande como a bondade de gran líder Ceauquesco. O que debimos foi buscar imaxes bonitas. Xa, e que amosástedes Lameiro tal e como é. De eso se trataba. Xa, pero é que Lameiro é feo. A ver, perdonando, pero Lameiro é unha merda. É que queres que fagamos? Pois tiñades que vender mellor Lameiro, ocultar as cousas feas e dicir todo. E poñer cousas bonitas. Non sei, en poucas palabras, tedes que vender Lameiro. Estás dicindo que mintamos? Non, estou vos dicindo que tedes que vender Lameiro. A ver, mira, teño unha idea. Vou facer o vídeo e saco cousas bonitas dignas de ver. Entende? Vendo Lameiro. Causas bonitas de Lameiro. Tranquilo, xa me encargo eu. E Ramona puxos a facer o vídeo. Que como quedou? Mellor que o vexades vós mesmos, que eu quedei sen palabras para describilo. Vivi Lameiro, onde a naturaleza é puro contraste. Lameiro, as millores paisaxes do mundo. Lameiro é arte. Unha gran fauna animal. Vin a Lameiro. Atoparás todo isto e máis. Non o podes perder. Se non ves, es imbécil perdido. Nunca vin nada tan bonito na miña vida, É que tan elegante. Este vídeo caja polo da choupana, pero va 1000 veces. E de todo iso está en Lameiro. Pero eu nunca vi nada disso. ¿Dónde? Eu nunca vi un oso polar, ni nada. No, pero como que todo iso está en Lameiro? Nené, tranquilo. Non te quedes co superficial. Ramona quixo vender Lameiro ao mundo enteiro e igual exagerou un pouco, pero está moi ben. Cando veña ninguén vai notar que iso non é Lameiro. O importante é que Lameiro vai se encher de turistas, porque todo o mundo vai querer coñecer ese sitio. Vale. Papá, viña, leva máis cataratas, oh. Viña, por favor, que quero ver o oso polar, viña. Sí. Pode que Ramona exagerase un pouquiño, bastante. Tanto foi así que os únicos visitantes que conseguiu traer o vídeo a Lameiro foron os donos das imaxes que Ramona roubou de internet. Moito nos creo, amigos. O señor YouTube está trinando a tal hora. Era visto.